España. Ademais, participaron no fracasado pronunciamento militar de Solís. O pronunciamento de Solís rematou de maneira tráxica en Carral. O 26 de abril de 1846 foron fusilados 12 dirixentes do levantamento e os demais implicados foron represaliados. Pero o xérmolo da conciencia nacional xa estaba sementado. O Rexurdimento, que tivo como figuras máis destacadas a Rosalía, a Curros e a Manuel Murguía, recolleu a herdanza do provincialismo. O Rexurdimento formulou o concepto de Galicia como realidade histórica e cultural diferente da española. O Rexurdimento forma parte dos renacementos culturais e literarios comuns a toda Europa ao amparo do movemento romántico. Deste xeito, os historiadores do Rexurdimento buscaron as raíces históricas e utilizaron o idioma galego como medio de expresión para espallar as súas ideas. O Rexurdimento, como movemento cultural, é clave para entender o que significou o rexionalismo na toma de conciencia da realidade galega. O rexionalismo postulaba unha descentralización do Estado español. Recoñecía e admitía a unidade española e a integridade política de España, pero consideraba Galicia como a unha nacionalidade que tiña dereito á recuperación e defensa dos seus sinais de identidade culturais e lingüísticos e o dereito a unha autonomía política. A gran figura do rexionalismo galego, ademais de Murguía, foi Alfredo Brañas. Aquelas inquedanzas do Rexurdimento e do rexionalismo foron recollidas polas Irmandades da Fala. Escoiten o que dicía Castelao delas nunha entrevista radiofónica. En las Irmandades da Fala se proclamó la idea de que Galicia tenía el derecho de ser un estado autónomo dentro de las Españas. Y ello por su lengua, su afirmado intuitivo celtismo, la peculiar idiosincrasia de su pueblo y una conciencia de ser que la distinguía del resto peninsular. Nesta casa coruñesa fundouse en 1916 a primeira Irmandade de Amigos da Fala, con Antón Vilar Ponte entre os seus membros máis destacados. As Irmandades da Fala supuxeron a posta en marcha dunha alternativa organizativa pro galeguismo, e entre as súas contribucións máis importantes está a de recoller os idearios rexionalistas e facer declaración expresa do seu nacionalismo galego. Na Asamblea Nacionalista de Lugo en 1918 desenvólvese plenamente o concepto de nación e sinalouse a necesidade da autonomía integral para Galicia e a organización federal na península. Nesta casa de Rianxo naceu Castelao. Desde a súa pertenza ás Irmandades da Fala ata a constitución do Partido Galeguista, a súa figura representa mellor que a ningún outra a loita política polo recoñecemento nacional de Galicia. Os galeguistas reclamaron a autodeterminación política de Galicia dentro dun Estado republicano e federal e a cooficialidade da lingua galega e castelán. O Partido Galeguista foi na Segunda República o aglutinador das diferentes correntes do nacionalismo galego. A elaboración do Estatuto de Autonomía para Galicia e a súa aprobación foi un dos seus obxectivos políticos prioritarios. O Estatuto definía a Galicia como a unha rexión autónoma no Estado español, con arranxo á Constitución da República e ao propio Estatuto. Despois da victoria da Fronte Popular, que en Galicia integraba a galeguistas, socialistas e comunistas, o 28 de xuño de 1936, o Estatuto foi aprobado maioritariamente polo pobo galego. Na esencia daquele Estatuto estaban as herdanzas que lle transmitiran os galeguistas, as Irmandades da Fala, os rexionalistas, os membros máis sobranceiros do Rexurdimento e incluso os provincialistas e os mártires de Carral. Pero, cal era a Galicia real que quería cambiar aquele estatuto? Así era como vía aquela Galicia o protagonista da nosa historia. Daniel Castelao sae da súa casa de Rianxo cos seus útiles de traballo. É licenciado en Medicina, aínda que só exerceu 4 anos como médico e agora dedícase a pintar. Conserva todo o interese por coñecer as doenzas do corpo e da alma dos seus paisanos. Os seus diagnósticos nacen da observación directa da realidade e o tratamento non o prescribe en receitas, senón en debuxos. Para el, unha das principais causas dos males do país é a falta de compromiso da Igrexa e da fidalguía cos problemas dos galegos. Considera as parasitarias do pobo e inimigas do progreso.
Para Castelao, o caciquismo é unha praga que se estendeu por toda Galicia. Para el, o peor cacique non é aquel ao que ten que recorrer o labrego desamparado. Os peores son os que falsifican actas electorais, nomean alcaldes, trasladan a xuíces xustos, reparten enchufes e amañan tribunais de oposición. Unha das realidades que máis conmove o noso debuxante é a prohibición do galego na escola, que está producindo nos nenos un sentimento de inferioridade ao facerlles crer que falar a súa lingua é falar mal. Daniel ve case a diario galegos que embarcan para América. Sente que o país se desangra e que a terra queda sen os seus espíritus máis emprendedores e sen os millores brazos para traballala. Labregos e mariñeiros son para Castelao a alma eterna de Galicia. Para el, o pobo ten que ser dono da súa terra para ser dono do seu destino. Castelao seguiu retratando os males do país e prescribindo tratamentos para curalos. Aqueles males multiplicáronse co levantamento fascista do 36. Castelao morreu no exilio e Galicia quedou sumida nunha longa noite. Iso sí, ninguén puido evitar que se convertese nun símbolo de amor á terra. O golpe de Estado do Xeneral Franco impediu a tramitación no Parlamento Español do Estatuto de Autonomía, que sería aprobado en plena Guerra Civil. O alzamento militar truncou o proxecto político máis ambicioso que se deseñara para Galicia en séculos e deixounos outra vez sen elites comprometidas co país. Aquí, neste lugar da Queira, fusilaron a Alexandre Bóveda, un dos artífices daquele Estatuto de Autonomía, e Galicia volveu quedar sen poder en unha longa noite de pedra. Coas depuracións internas e a represión, a supervivencia e o exilio foron as únicas saídas que deixou o franquismo. Ademais, as rivalidades entre as distintas sensibilidades políticas da oposición franquista levaron a un debilitamento do galeguismo, ao que apenas lle puido dar apariencia de unidade a figura de Castelao. A súa grande actividade política no estranxeiro e a creación do Consello de Galiza non impediron que o nacionalismo exiliado se fose pechando arredor da súa figura e de si mesmo. Nesta cama do Hospital do Centro Galego de Bos Aires morreu Castelao o 7 de xaneiro de 1950. Con el foise tamén un soño de proxecto político para Galicia. Habría que esperar máis de 30 anos para ter un estatuto de autonomía como este de 1981, que a define no seu título preliminar como unha nacionalidade histórica. Ese rango deulle o Estatuto de Autonomía do 36. Galicia ten hoxe como norma básica o Estatuto de Autonomía de 1981, que lle recoñeceu o rango de nacionalidade histórica. En consonancia con iso, conta con institucións propias de autogoberno. Tamén temos medios de comunicación que difunden a nosa voz e o noso discurso no mundo enteiro. É sabido que nesta era das comunicacións, quen non ten voz nin discurso propios, nin ten poder, nin existe.